Semella que este ano non é doado repetir vitorias. Son uns poucos atinxiron tal honor, o que demostra o elevado nivel existente en todas as copas no Campeonato Galego de Rallys. No trofeo Curusa Rally, Borja Vila ven de ser o primeiro piloto en repetir vitoria. O do Renault Clio atinxiu unha lendiso in extremis. Foi o máis rápido no penúltimo tramo da xornada, cunha ampla vantaxe para gañar, pero Vila relaxábase na derradeira especial. Salvaterra e a piques estivo de ficar co segundo lugar. Marcos Rodríguez non deu nada por perdido e, coñecedor do sabor da vitoria, apurou todas as súas posibilidades. Foi segundo por só 2 segundos de diferenza. Pechaba o podio outro Volkswagen Golf, o do debutante Iago Silva, bo xeito de comenzar no mundo dos rallies. Sergio González e José Ramón Caramés completaron os 5 primeiros clasificados. Saíron 16 e só remataron a metade.